decimonónica, oscura, lúgubre, mollada. Como é para un neno ser galego, todos eses contos, todas esas lendas, todas esas cousas de santas compañas, de mortos, de comunicación con máis alá, non? Abren portas dentro dun individuo que é unha esponxa, porque é un neno, abren portas casi insondables, non? Que non sabes a onde te poden levar, existe o inmatérico. E aquí, dende nenos, nos acostuman a ter conciencia do que non é material, do que non é material. Ese é a teima galega, esa é a teima galega, o que nos une a todos os galegos. O galego sempre está con un pé aquí e con un pé alá, con un pé en Bos Aires e con un pé en Vigo, con un pé no mundo das ideas e con un pé no mundo da realidade. Cedo, cando iba cas vacas, unha das cousas que perseguía con saña era a sombra. Incluso nos meus poemas e nas miñas voltas de Tornillo, sempre saltar para que a sombra estuvera quieta, pero sempre se escapaba. Unha das cousas que teño claras e que ainda me poñen os pelos de punta é sentir, en primeiro lugar, os abridos dos lobos, que non foron moitas veces de neno con neve, os auridos dos cás que miña mãe decía que traían a morte, e ese gurugú pasmado das coruxas na noite que cando eres menudín e tes frío con 7 mantas, acubillaste en posición fetal e o ruxir e o ulular da coruxa atravesa a casa, que se sinte como un barco queixándose, e cando vas quizá a mexar con medo no candil antes de que viñera a luz eléctrica, abres a ventana e ves un mar de niebla e resulta que os carballos non son tales, só hai fantasmas. E fui un neno tan asustado pola oscuridade que resulta que cando descubrí a outra España luminosa e que se falaba da luz, digo nunca máis niebla. Pero agora que xa son un tío templado, resulta que cando vexo a niebla é a maneira de volver ás sombras da infancia. Un país sin niebla pareceme que é unha mentira, por eso, de maneira estratégica e calculada como un pijo aparte, súbome ás montañas da Fonsagrada para ver esos mares de leite que veñen de Parada Bella e que resulta que quedan as cumbres flotando como nun espellismo, como se Galicia nadara nun mar de leite. Por iso que Paco, Paquiño de Lourenço, tamén podía ser o Paco das nieblas. Dentro da néboa pasan moitísimas cousas. Entón, este é un país instalado dentro da súa propia néboa, pero dentro pasan moitísimas cousas. A pregunta é se somos capaces de velas, de distinguilas, de velas nós mesmos dentro da néboa, non? Se realmente tivese que encontrar unha imaxe para definir que o que sempre está presente todo o que falo, o centro baleiro, como unha roda usada que arde sen centro, é dicir, como un abismo ao que contorno a través de mil formas. Esa atracción polo abismo tamén é un pouco unha cousa que me parece que forma parte do sagrado, no sentido de que non o podes explicar, pero é o que che permite o inútil, a búsqueda dese oco, deso que realmente te permite que as cousas falen e te permite a ti mesmo expresarte, non? Por iso facemos tantas cousas diferentes e por iso temos a obsesión da creatividade ou lle chamamos así, e por iso estamos nunha escrita perpetua, non? Inda que seña para a gaveta,
ou nunha tentativa de festa perpetua. E a idea do Atlántico como abismo e como fonte de vida, non? Como tumulto, como caos e como tempo primisenio, non? Entonces Galicia sería ese confín e ten sempre esa posición de estar na periferia. Si vives no centro, o que te acontece que estás totalmente saturado, non? Ou asulagado polo propio centro, non? Mentras que si vives na periferia tes unha distancia, esa distancia de poder ver. É dicir, que cando te reflictes no espello, vexo a miña imaxe no espello, teño tempo, teño unha pausa para poder ver quen son. Entón, este bucle, que non sabes moi ben cal é a cara que ves, non? O anverso, o reverso, é un infinito. É un infinito. E é algo de infinito, non? Porque, quero dicir, é algo que non o podes aprender, non tes maneira de expresalo, pero sabes que é o que precisas para expresarte. Sempre vin moitas relacións entre a forma de pensar dos galegos e a forma de pensar oriental. Eu creo que a indiferencia é un dos elementos que tamén existe aquí en Galicia e de forma moi imbricada e moi relacionada ca terra. Non sei se é sabio ou pragmático esa indiferencia que pode haber no país, nesa aldea, cando mellor pasas, entras e ninguén che fai caso, ninguén te mira, non? Aunque despois se poden dar a volta para mirarte, aunque non che perdan o ollo, saiban exactamente onde vas e saiban exactamente onde estás, e sin embargo non te contemplan. Eu creo que